Escoltado polo presidente do Parlamento de Galicia, pola vicepresidenta segunda do Goberno Central e polo expresidente Feijóo, Alfonso Rueda tomou posesión como presidente da Xunta. Foi nun acto no Pazo do Hórreo o que acudiu un medio milleiro de convidados. Logo de xuralo o cargo, Rueda indicou que comeza unha nova etapa na que dixo ponse o servizo de Galicia. Son perfectamente consciente de que estiven moitos anos na sala de máquinas e tamén son perfectamente consciente de que me toca agora subir a ponte de mando. E estou moi orgulloso de asumir a responsabilidade que Galicia me otorgou. Moi orgulloso, de verdad. Dareino, que non podo facer menos, que dar todo o de min para que Galicia se poida sentir igualmente orgullosa do seu presidente neste novo comezo. O presidente contrapuxo a situación política galega con outros escenarios, indicando que gobernará baseándose na moderación e na estabilidade. Gobernar dende a moderación é o mellor antídoto contra a intransixencia, as divisións estériles ou a polarización que lastran a convivencia e que noutros lugares, non en Galicia, afortunadamente, xa son unha triste característica habitual da política. Teño a determinación de preservar Galicia das tendencias de ruptura que noutros lados se observan. E defendeu un país plural e unido. Creo, ademais, firmemente nunha Galicia unida. Unha Galicia unida dende a Rúa Príncipe de Vigo, os cantóns da Coruña, ata a Praia das Catedrais. Dende as terras agrarias da Limien, Ourense, ata os portos pesqueiros do Barbanza e tamén dende a Praza do Obradoiro ata o Centro Galego de Bos Aires. Dende un recuncho ata outro de Galicia, onde máis cercano, ata o que este máis longe. No seu discurso tamén reivindicou o papel de todos os que loitaron a prol da consolidación da Galicia autonómica, unha tarefa, dixo, que nunca vai rematar. Poucas visións resumen tamén a miña concepción desta terra como a do pontevedrés Valentín Paz Andrade, que se refería a Galicia como unha tarefa. Hai algo na nosa identidade que a converte nunha tarefa permanentemente inconclusa. Ese inconformismo cordial, tan noso, é a mellor motivación para avanzar cada día no perfeccionamento desta terra, co obxectivo de que os que nos sucedan poidan vivila mellor que nos. O acto, que tamén asistiron os presidentes de Castela e León, Murcia e a Comunidade de Madrid, rematou coa interpretación do himno galego.